O Salón de Plenos da Pobra acollía este mediodía unha sesión extraordinaria para aprobar os orzamentos municipais. Ascenden a preto de 11 millóns de euros, o que supón un incremento do 18%, e arroxan un resultado equilibrado cun nivel de endebedamento moi por baixo do límite legal permitido. Cumple con todos os informes de intervención, cumple a regla de gasto. En canto a nivel de endeudamento, si se cumple o presuposto, quedará nun 28%. Algunhas das partidas que experimentan maior suba son deportes, benestar animal, obras, servizos sociais ou urbanismo. En asfaltados, bueno, veñen varias obras de saneamento, de asfaltados. Nomear algún dos programas que non baixan en presuposto, como pode ser o xantar diario que levamos a veciñas e veciños do noso concello que o precisan, ou a cesta da compra mensual para aquelas familias vulnerables. En urbanismo é a primeira vez que un orzamento contempla e vai a gastar, non é a primeira vez que contempla, pero é a primeira vez que se van a gastar os soldos de un arquitecto técnico e un auxiliar administrativo. Isto mellora moitísimo a atención á cidadanía e a rapidez co que as obras e as licencias poden ser aprobadas na Xunta de Goberno. Estes argumentos non convenceron á oposición, que cualificou o presuposto de decepcionante, irreal e irresponsable. Decepcionante porque no acometen ustedes ninguna de las necesidades importantes de nuestro municipio para recuperar iniciativas, ser dinámicos y volver a ser un referente en distintos ámbitos en los que lo éramos. Irreal porque, miren, las partidas que ustedes nos traen, es que las partidas de inversiones han venido dos y tres veces a este pleno. Se han aprobado y no las han ejecutado, y ahora tenemos que confiar en que las van a hacer. Irresponsable porque, miren, ustedes mismos, somos el ayuntamiento de toda la comarca donde el coste por ciudadano de lo que es el coste de la administración es el más caro. A cada vecino de nuestro municipio su gestión le cuesta 949 euros. Pero su gestión de gastos de personal y gastos corrientes, no inversiones. A pesar do voto en contra dos seis edís populares, a proposta saíu adiante co apoio dos catro grupos que conforman o goberno.